Lástima, que o chiste era niquelado. Perfecto para a ocasión. Vexe que non... Kevin namorado. Ai, Que tes, fillo? nada, cousas miñas. Tranquilo, Kevin, que o Celta ha de sair deste, home. Non é nada diso, papá. Pois se non é o Celta, non sei que lle pode pasar a este. Logo que é. Nada, que estou namorado. Ai, meu Kevinciño pobriño. Mamá, Ai, namorado. Excusas. Sei eu de sobra o que fixo este pájaro. ai, Suspiras, vida. Ti a mí non me enganas, eu sei o que tes. A ver, te home. Mira para min. que? Ti empreñaste unha rapaza, non? Non, papá, quen me dera. Porque así votaría con ela o resto da miña vida. Carallo. Sí que estaba namorado de verdade. E agora que? Bueno, o mellor vai ser recapacitar, reflexionar, asesorarse ben, e o máis importante, non botar a lingua a pacer. No, bueno, será como a todo. Iso pasa, ¿eh? O chaval se anda que te leva as chicas e que descargue. Mira que é animal, Non é iso, home. O rapaz está namorado... É o pobre. Co mal que se pasa cando o amor non é correspondido. Porque a rapaza non fai caso, non? Pois agora, ainda que me mates, ese dato... Non o sei. Home, pois era importante sabelo. Pois mira, faltábame ese detalle. A ver, a rapaza esa que sente por ti. Pois non o sei. Pero, pasades moitas horas xuntos? Sí, moitas. Ben, eso está ben. Faiche caso. Sí, préstame moitísima atención. Está todo o tempo pendente de min, preguntándome que tal estou. Moi ben. Como te trata? Ben, A rapaza está tola por ele. Pasan moitas horas xuntos, faille caso, escoitalle toda a canta burrada, é cariñosa con el, trato ben. A min Elvira nunca me tratou tan ben. Pois logo, Kevin José, a que carallo esperas, ó? Éntralle dunha vez a rapaza. pero papá, como lle vou entrar? É que non entendes nada. Non entendes nada de nada. Era visto, home. Así que papá non entende nada, no. Pero mira, vou non levar onde alguén que saiba da vida, que saiba destas cousas, que saiba de mulleres. Babeco. Kevin, non perda o tempo. As mulleres son todas iguais. Hai que irles directos á chepa. Directo. Claro, Non será mellor falar con ela? pero serás ignorante. Vamos a ver, ti te imaginas que sei eu, a Chuck Norris, a Julio Iglesias, a Alfari, dicindo, señorita, gústame moito. Non, Que saberá Kevin José quen son todos eses tipos. hai que ter valor, Kevin, e ir a por todas. A ver, Kevin, fillo, as rapazas o que queren é que deas ti o primeiro paso. Que ataques. Claro, mira, a cousa funciona así. Ti colla ben, plantas unha man no cu. Despois pégate ben de baixo para que vexa que vas en serio. E logo, dille algo bonito na orella, así, pero meténdolle a lingua dentro. E despois, plas, sácalle un bico. Con lingua. Pero non sexas porco. Como vas meter a lingua onde ela estivo comendo cousas? Ai, non, xa onde quere chegar esta xente? Home, non sei se funcionará, porque ela é... A ver, Kevin, xa está. Xa está. Don Anselmo sabe disto porque é un galán. É pa aquí. Tens que ser directo e ir por ela. Tigre, veña, vai por ela. Pois se o vedes tan claro, Pois pois... claro que vemos claro. Lembra, cousiñas na orella, tiqui, bico e, sobre todo, leva protección. Casco. Kevin José, se a rapaza está por el, que colla a iniciativa. Se yo está pedindo que lle ataque dunha vez. Pobre Kevin. A ver se lle vai ben coa rapaza esa da que está namorado. Vai ir ben, muller, tranquila, vai ir ben. Cos consellos que lle deu o seu pai. Se é todas as veces até é bonito ser pai, Encamiñar o teu rapaz polo camiño correcto. Pero ti que sabes de namorar? Logo, como te liguei a ti? Borracha nas festas de Santa Comba. É porque o guaperas de Víctor non me fixo caso.
E despois se me deixaches preñada do Kevin nun descoido e ata agora. Elvira, cando quere, sabe ser ben romántica. Diga. Si, son eu. Que fixo que? Agora mesmo vamos por el, si. Ai, que desgraciado. Que pasou? O Kevin está no cuartel da Garda Civil. Sei que se lle botou enriba a profesora de matemáticas e meteulle a lingua ata o fondo da orecha. E ti pensas que me contou algo de que era a profesora de matemáticas? E eu animando a atacarlle duramente. Pero mira que botarte enriba da profesora de matemáticas. A quen se lle ocorre? Pero ti de onde sacas esas ideas? A mí... Serán as compañías, que son... Isto non vai quedar así, Isto non vai quedar así, Kevin. Xa falaremos que máis. Alma Cándida, como non me dixeches que era a profesora de matemáticas? É que non me preguntache, papá. Non, parvo será, pero tamén ten a súa lógica, as cousas como son. Pois creo que non o tomou nada ben, É normal. Tiñas que ver como se puxo. Creo que estou expulsado do instituto por unha tempada. Xa case é o de menos. E ti que tal estás? Vale. Deixa estar, fillo, deixa estar. Non era para ti, non estaba de ser, é o carallo. Deixa pasar que... Xa verás como logo aparece unha que che faga caso de verdade, Unha que che remova os adentros, aquí o peito interior. Ti crees? Que tiveches máis oportunidades? Algo funtendo por aí. Sabes, papá? Creo que xa me gusta outra. Cousa rápida, chico. Que tan sabia é a natureza, O que é o ciclo da vida. O meu tigre outra vez dá procura das gacelas. E sentín algo especial cando a vin, papá. Así me gusta, home. Ti ataca, Ataca que elas queren ver iniciativa en ti. Non será outra profesora? Non. Menos malo. Non. É a sarxento da Garda Civil que me detivo. Ai, papá, tiñas que ver como me ollaba. E ao determe, puxo unhas esposas así moi forte, fixome un pouco de dano, pero a min gustoume. Iso significa algo, verdade, papá? Sí, significa. Mira que venciño, case mellor é que esteas quietiño unha temporada, sen pensar en chavalas ni nada. Descansa, home, reflexiona. Reflexiona, xa verás como o vas a agradecer.